Eu animo a todo o mundo a que veña aquí, eu espero que a nosa presencia hoxe aquí pois sirva para eso, para darle máis difusión e para animar a xente que está pensando adoptar un can, que sepa que aquí, en outros centros en Galicia, ten oportunidade e que a Xunta de Galicia, ademais, era un compromiso que anunciábamos durante a campaña electoral, que eu quería que cumpriríamos canto antes, que empezamos a cumplirlo xa e que en moi pouco tempo, moi poucas semanas, salirá esa orden para axudar as persoas que queiran nun centro con todas as da lei, nun centro onde hai unha garantía, que son todos os que existen en Galicia en realidade, que está en contacto coa administración, unha garantía de que o animal que se entrega está cuidado, está controlado e tamén se asegura a responsabilidade do que ven a adoptar, pois que saiba que vai ter esa axuda da Xunta de Galicia en cantos gastos iniciais. Eu estou seguro de que non son eses gastos iniciais os que determinan a decisión de adoptar ou non, porque é unha decisión moito máis trascendente, moito máis responsable, moito máis duradeira, pero sempre un estímulo e sempre unha maneira de que a xente se anime. O primeiro é, se o 21 de maio, por fin, aleluya. Coñecemos o que coñece todo o mundo, se difunde a través dos medios de comunicación. Outro día, é certo que estuvo o ministro Óscar Puente, como saben, o sábado en Santiago, pregúntalle por este tema, díxome que sí, que efectivamente, pero non temos ninguna comunicación oficial, ni sabemos máis alá do que se vai coñecendo, que teño que decir que gústame o susto. A mí o ministro díxome o sábado que as prazas iban a pasar de 800.000 actuais a 2 millóns. Oye, se é así, é unha boa nova. E, dende logo, aplaudo, pero necesitamos detalles. A Xunta de Galicia hai tempo que se dirixiu xa anterior responsable do ministerio que ora leva Óscar Puente, dicíndolle que necesitamos que as necesidades de Galicia obxectivas, e máis vendo que se está comprometendo con outras comunidades autónomas, serán, cando menos, 7 convoyes máis, 7 frecuencias máis a maiores das que temos. Todos sabemos os problemas que hai, moitas veces, de falta de prazas, especialmente en determinados horarios, de elevado precio dos billetes por ese sistema que ten Renfe de venta de billetes. Cando hai moita demanda, os billetes costan máis. Todo eso, con máis frecuencias, evidentemente, eso contribuiría a solucionarlo. Por lo tanto, o que estamos vendo a toda agora, que se anuncian, insisto, o que se nos está contando é que son nas mesmas frecuencias que hai agora, eso quere decir que non son trenes a maiores. Por tanto, me gustaría que se aclararan. Non necesitamos máis frecuencias, máis prazas, millores horarios, todo iso polo que levamos moitísimo tempo esperando. Benvidos sexan os trens xa, creo que Galicia os merecía hai moitísimo tempo, hubo sucesivos aprazamentos, compromisos incumpridos de gobernos de todas as cores políticas, incluída da gobernos no seu momento do Partido Popular, e se por fin nesa data de maio vai empezar a funcionar, espero que sea nas condicións axeitadas. Por lo tanto, máis prazas, millores horarios e máis posibilidades de desplazamento. Iso vai ser un antes e un despois. Xa vimos o pouco que teñamos a toda agora, supuso un revulsivo en canto aos desplazamentos, a posibilidade dos galegos de desplazarnos a Madrid e a xente de outras partes de España que viña aquí, e son do punto de vista de estacionalizado turismo, facilitar a vida diaria, todo eso é bo. Por tanto, eu o que pido é información. Non quero facer ningún tipo de confrontación política innecesaria se nos dá información. Creo que o normal é informar ao Goberno da Xunta de Galicia despois da paciencia que tivemos en nome de todos os galegos máis alá das noticias dos medios de comunicación e, si, sobre todo, que se cumpran os compromisos de que haxa máis trenes e todo sexa a partir de agora un poquinho máis fácil. A día de hoxe non vin que efectivamente había unha relación a que incluso que efectivamente estou eu, están outros presidentes autonómicos, outros responsables con cargos actualmente e outros que non o teñen da administración galega. Bueno, imos esperar a ver a comunicación oficial para facer unha valoración. E, dende logo, teño clarísimo que é unha comisión onde, ao final, o que estamos vendo, se cita o ex-ministro que o propio Partido Socialista apartou do seu grupo, que non o quería nin citar. Agora vemos que citacións de fiscais recoñecen que é un erro e din que se vai cambiar. Eu eso moi poca seriedade en isto, e isto que eu teño clarísimo que é unha cortina de fume, para non falar do que realmente pasou, do que estamos vendo que está judicializado desde o punto de vista penal, de cousas que te fan botar un pouco as mans á cabeza. Bueno, pois agora a salida é decir que hai que citar a un montón de persoas, entre as que me incluyo. Non sei se estamos auditados, o Consello de Contas xa examinou todo eso, xa dixo que non atopaba irregularidades, pero si nos cita o Congreso e é unha obrigación ir, non teño nada máis que decir, pero sí, unha valoración política
dicindo que non é serio, primeiro, como está plantexando isto o Partido Socialista, con eses erros que ahora se rectifican a sí mesmos, non é serio que non entenderá normal que casi vaya a rastras o exministro Ábalos, e non é serio que isto se utilice como a cortina de fume para non falar do realmente importante, pero, dito isto, vamos a esperar a ver a citación. Como saben, durante moitos anos levei as competencias de justicia e, por tanto, coñezo ben o procedimento. O que facemos dende Galicia é unha proposta dos xulgados que creemos que son necesarios en función das cargas de traballo. En este momento creemos que o cuarto xulgado de García procede, iba na proposta que fixemos. Despois, quen ten a última palabra, de feito, o que non autoriza non se pode construir, xa nos pasou algunha vez, en outras cidades é o Ministerio de Xustiza. Por lo tanto, se non o meten nos xulgados asinados a Galicia, é imposible poder leválo á realidade. Se aparece nesa relación, nós o pedimos, nunca poden ser todos que se piden. Quen ten que esa última palabra en priorizar, se tuviéramos nós ou se nos queren pasar esa competencia, pois entonces xa empezamos a falar de outra cousa, pero ahora mesmo non podemos e non é así. Por tanto, o gallá que apareza nesa priorización que finalmente manda o Ministerio, que quen ten a última palabra, e a partir de aí nos faremos o que nos toca, que é darlle espacio, habería que facer unha infraestructura nova e todos os medios materiais para que o suiza que viñere ese cuarto xulgado, o letrado ou letrada judicial, e todo o demais que non lle corresponde a Xunta de Galicia, eso farían eles. Todo o demais estaríamos dispostos a facelo. Galicia sempre, ademais, en todos estes anos destacou porque intentar abrir os xulgados o principio do plazo que nos dá, non o final, como fan outras comunidades autónomas. Nunca renunciamos a ningún xulgado que se nos asinou, pero necesitamos que se nos asigne, eso é fundamental. E a día de hoxe, polo menos a mí non me consta.